bo día. Bos días, boas tardes ou boas noites. Depende de cando nos estean vendo, claro. Claro. Somos o profesor Antonte. E o profesor Onte. Somos os académicos habituais do grupo Furafollas. O grupo de investigación Furafollas, que habita normalmente na Universidade de Córgomo de Valdeorras. Exactamente. Estamos aquí para anunciar que o próximo domingo vamos facer un obradoiro de como construir e desconstruir o castelo do caciquismo. Exactamente. É unha colaboración que facemos ca Asamblea Cultural Galega de Barcelona, non é? Así é, así é. Si é. E este castelo do caciquismo é o que permite que se poida instalar unha macrocelulosa no centro dun país democrático. O caciquismo, no fondo, é a forma natural do capitalismo Sí, no noso país. E iso vai quedar clarísimo este domingo, día 15, ás 12 do mediodía. Vai para todo de balde, É unha conferencia que impartimos o profesor Onte. Bueno, El mismo... de balde para eles, nós cobramos. Claro, sí, pero bueno, nos para a cobramos xente, xa, claro, claro. para o povo, Sendo académicos importantes. formando parte dun sistema caciquista, pois O normal é untar. claro. Un talento. Incluso nós mesmos na ciencia, incluso a veces Bueno, a ver, a hai que vivir. A ciencia non é neutral, a ver. Claro. Pero vai quedar moi claro que é este, Será o próximo domingo ás 12 do mediodía na Praza Vila de Gracia, 15 de decembro. Que non falte ninguén. Vémonos ali. Vémonos hoy. Hasta logo. Hasta logo. Adeus. Adeus.